Bo día a todos e a todas. Imos a dar comezo ao pleno extraordinario do Concello de Pontevedra cun único punto no orden do día, que son os orzamentos xerais do Concello 2020. E eu quero dicir moi brevemente que para min como alcalde é unha satisfacción presentar para o debate desta corporación os orzamentos do 2020, que son os orzamentos máis altos da historia de Pontevedra, que teñen, como dixen nalgún momento, son altamente inversores, con un gran contido social e ambiental, que intentan mellorar sustancialmente os servicios dos veciños e veciñas alá donde vivan, intentando o máximo equilibrio territorial posible e tamén intentando conseguir uns servicios públicos e uns espazos públicos achegándonos á excelencia. Quero tamén agradecer a todos os que achegaron aportacións para que os orzamentos foran os mellores posibles, especialmente a todos os traballadores e funcionarios do Concello implicados na elaboración, así como os concelleiros e concelleiras que tamén participaron, con unha mención especial, non podo evitar facela, a Raimundo González Carballo como máximo responsable da súa elaboración. Dito esto, doulle a palabra ao señor secretario para que lea o dictamen da comisión informativa. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, en sesión do 4 de febreiro de 2020, acordou dictaminar favorablemente por maioría o Orzamento Xeral do Concello con catro emendas parciais do Grupo Mixto Cidadáns aceptadas, sendo o resultado da votación en contra tres do Partido Popular e a favor 7, 4 do Bloque Nacionalista Galego, 2 do PSOE e 1 de Cidadáns. Advertir tamén, como lle comentei a algúns membros, que existía un erro nunha praza que de conductor mecánico do grupo C2, no sentido de que se omitiu da relación do cadro personal cando esta praza xa existía, é dicir, non se trata de ningunha modificación, pero por erro á hora de transcribir, pois faltaba esa praza no cadro de personal que se corresponde co xefe da unidade operativa do parque móvil. Simplemente a corrección que consta no expediente, nada máis. Pois moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Dallo. Raimundo González Carballo. Moi ben. Moitas gracias, bos días a todas e a todos. É de sobra coñecido que Pontevedra ten acadado múltiples premios nestes anos. Por citar algúns exemplos, podemos falar do de accesibilidade en materia de seguranza viaria, protección ambiental, protección do patrimonio, modelo de cidade e, por citar algúns destos exemplos concretos, pois estarían o Premio Cermi, o Nacional de Cultura Galega, o de Seguranza Viaria, o Intermodes, o ONU Habitat ou o de Nova York, por citar algúns dos moitos que ten acadados este Concello. Ven isto a colación porque se algún organismo oficial ou institución ou universidade tivera establecido un premio para orzamentos dos concellos, este sería un orzamento de premio. E digo eu que, como saben vostedes, nunca me caractericei por ser arrogante, soberbio, engreído, fachendoso, senón todo o contrario, que vostedes me coñecen, unha persona modesta, humilde, digamos que sencilla. Por que digo que son uns orzamentos de premio? Pois porque son, como dixo o señor alcalde, os que maiores investimentos da historia, os que contemplan maiores investimentos da historia deste concello, con máis de 65 millóns de euros en investimento directo ou derivado de convenios e contratos asignados por este concello. É un orzamento de premio, pero tamén o é porque é o máis elevado do concello, xa que acada a cuantía de 79.336.000 euros sen ter en conta. O orzamento do organismo autónomo Pazo de Congresos e a Sociedade de Turismo, que, digamos, entrarían dentro do orzamento consolidado, pero non dentro do orzamento do Concello. É tamén un orzamento fruto do consenso, do diálogo, da transacción, e así vén avalado por tres forzas políticas. O grupo de goberno foi quen de transaccionar unha serie de enmendas con un dos dous grupos da oposición e chegar a un acordo polo ben das veciñas e veciños de Pontevedra. O outro grupo, máis ben, está instalado na distopía. Pero tamén son uns orzamentos de premio porque aposta pola mellora dos servicios que se prestan aos cidadáns e pola súa aposta social e ambiental, tal como indicou o señor alcalde na introducción. E tamén son uns orzamentos excelentes porque teñen uns parámetros económico-financeiros tais como de baixa débeda, paga proveedores, etc. Ben, pois de seguido paso a facer unha breve e sintética exposición do Orzamento Xeral do Concello para o ano 2020. En materia de persoal, ten un incremento a respecto do ano 2019 de 1.435.000 euros, que derivan do incremento retributivo dos funcionarios do 2% que xa se vai a facer efectivo neste mes, tal como acordamos hoxe en Xunta de Goberno, e con efectos retroactivos do 1 de xaneiro. E, evidentemente, se pode facer porque aprobouse por parte do Goberno do Estado o incremento de este 2%. Na Xunta de Galicia fan rodas de prensa con esto, eu solo menciono como un dato máis deste orzamento. E tamén o incremento da Seguridade Social derivada da xubilación voluntaria de policías e bombeiros que, digamos, a normativa estatal incrementou o tipo impositivo, o tipo de cotización, perdón, en materia de Seguridade Social e supón unha cuantía máis que importante. A dotación da nova RPT, que tamén ten un incremento sustancial. E, por último, a creación ou transformación de 10 novas prazas, tal como lle figuran no anexo de personal ao que fixo referencia hai uns momentos o secretario do Pleno. É un orzamento de premio porque vai supoñer un salto adiante importante na calidade da prestación dos servicios aos veciños e veciñas. E así, por exemplo, o contrato de mantenimento de xardíns vai a pasar a digamos, a estar orzamentado en 913.000 euros. Tamén o mantemento de espacios públicos en 960.000, o alumeado público en 410.000. Quérese decir que estas partidas están incrementando a respecto da actualidade casi un 50%. Tamén están incrementados nese 50% as limpeza de dependencias municipais, instalacións deportivas, casas de cultura, pabellóns, etcétera, etcétera. Por iso, o capítulo 2 de gasto corrente pois se incrementa en 1.622.000 euros. E non estarán instalando cousas raras por aí. Isto é Villarejo igual por aí, cuidado. Bien, pero ademais, e non menos importante, dentro deste capítulo de gasto, hai neste orzamento unha aposta sustancial, unha aposta importante por dúas accións que guiarán a política deste goberno, tais como son o investimento social e o investimento ambiental. A atención aos máis desfavorecidos, o fomento da actividade física vinculada á saúde, a colaboración coas entidades sociais, a colaboración coas AMPAs mellorando de maneira sustancial o convenio coas mesmas, son algunhas das medidas que se contemplan no presente orzamento. Por outro lado, a liña ambiental é máis unha liña de carácter transversal e maniféstase desde o servicio de auga, residuos, xardíns, zonas verdes, monte, deporte, ensino, etcétera, etcétera. Agora ben, dentro deste capítulo quixera facer unha mención especial á aposta pola compostaxe nestes orzamentos. Neste exercicio pretendemos finalizar o despregue de composteiros individuais por todas as parroquias e vivendas unifamiliares da periferia urbana. Pretendemos duplicar os centros de compostaxe comunitario no Castañal, Xoan Carlos I, O Burgo, Campolongo, etc. Pero tamén imos dedicar un importante esforzo a mellorar as porcentaxes de recollida selectiva de cara a conseguir os parámetros fixados pola Unión Europea para este ano 2020. En materia, outra das materias que se contemplan nestes orzamentos, como xa dixen, son os investimentos que comentaba que van a superar os 65 millóns de euros. Ben, realmente son 66.149.000 euros que, por exemplo, son en materia de abastecimento 14 millóns, en materia de saneamento 18 millóns, outros investimentos do ciclo da auga casi un millón, pero tamén en colaboración con outras administracións, tais como pode ser a Diputación de Pontevedra no relativo ao novo acceso a Monteporreiro e tamén para digamos, o novo vial en Mollabao. Pero tamén os convenios asinados coa Xunta de Galicia para a urbanización de Montecelo, do entorno de Montecelo, do Hospital Montecelo, perdón, e tamén a obra que se está a acometer na estación de autobuses na que este concello financia máis de un 25%. Bien, pero ademais destas actuacións de convenios ou contratos, hai as que veñen contempladas no propio orzamento municipal, como é accesibilidade urbana nas rúas Santiña, Barcelo, Raíña Vitoria, Peiraos, Palamio, San Roque, etcétera, etcétera, en infraestructuras deportivas, como pode ser o pabellón da Parda, pabellón da Once, etcétera, ou investimentos en zonas verdes e parques infantís, en espazos naturais, en eficiencia enerxética, en accesibilidade rural, núcleos de centralidade parroquial, tal como pode ser Tomeza ou Marcón, casas de cultura dos Campos en Mourente, mellora das dependencias do Concello da Pazo de Cultura ou mellora da estructura administrativa do Concello, informatización e administración electrónica. Estos orzamentos que figuran digamos, na documentación estricta do propio documento de orzamentos, pois ascende a 13 millóns de euros, o que supón medio millón de euros máis a respecto do ano 2019. En todo caso, destacar que nestes orzamentos se contempla 132 euros de investimento por habitante na zona urbana e 234 euros por habitante nas parroquias. Agora ben, se estes investimentos lle sumamos os que veñen contemplados no contrato da auga, os investimento por habitante do ámbito urbano subiría moi pouco, a 139 euros, sin embargo, o das parroquias subiría a 1.847 euros por habitantes, realmente unha auténtica chuva de millóns para as parroquias do noso concello. Agora ben, para facer frente a todos estes investimentos, contemplamos ou os investimentos que se contemplan neste orzamento e tamén aos demais capítulos de gasto, non houbo ningún incremento dos impostos e tasas municipais que pagan os veciños e veciñas de Pontevedra, xa que mantemos conxeladas tanto os impostos como as tasas por sexto ano consecutivo ou, o que é o mismo, estamos cunha carga impositiva similar ao ano 2014, que, inda que tamén xa viñan moitas delas conxeladas desde o ano 2007, pero na súa totalidade desde o ano 2014. Os maiores ingresos derivan do incremento das transferencias do Estado, da xestión municipal dos fondos EDUSI, dos traballos de inspección, actualización de padróns e persecución do fraude, e tamén o incremento ou a mellora da recaudación executiva deste concello, que tamén este ano volveu a ser, perdón, este ano non, o ano 2019 volveu a ser un ano de récord en canto á recaudación por vía executiva. Esta baixa presión fiscal existente no Concello de Pontevedra vén corroborada polos datos oficiais e así si vemos. Ranking ou a publicación que fai o Ministerio de Facenda, Pontevedra ocupa en canto a poboación o posto 86 das concellos do Estado e, sin embargo, en materia de IBI ocupa o posto 2299, en materia de IAE o 521, en ICIO o 1434, en vehículos o 961 e na plusvalía, imposto de incremento dos valores dos terreos de natureza urbana, o posto 2125, ollo neste caso, que é de 3.746, non dos 8.000 concellos, porque a partir de concellos de menos de 1.000 habitantes prácticamente ningún ten establecido este imposto. E se miramos tamén outras publicacións ou estudios feitos por medios de comunicación, vou a poñer un que nada se ten que ver con esta forza nacionalista, que é El Español, pois resulta que dice cuánto pagan los españoles de las capitales de provincia en cada concello. Resulta que os que máis pagan son os de Madrid, que pagan 744 euros por habitante, e Pontevedra está situada no posto 46. E, en todo caso, moi por detrás de Lugo, está por detrás de Lugo, que está no 42, por detrás da Coruña, que está no 30, ou por detrás de Ourense, que está no 29. Pero tamén está detrás de cidades con moito menos habitantes, como pode ser Soria, que ocupa o posto 11, Segovia o 12, Zamora o 27 ou Ávila o 28. Por tanto, a presión impositiva no Concello de Pontevedra pois é realmente moi cativa, moi por debaixo do resto das cidades similares e, por tanto, esas cousas se consiguen, pois, evidentemente, primando o principio de equidade fiscal, que é o que guía a este goberno. E hai un último aspecto ao que quixera facer referencia, que son os parámetros económicos financeiros do Concello, e, por exemplo, por citar solo tres, en materia de débeda, o Concello de Pontevedra debe exactamente 7 millóns, neste momento, 7.969.160,12 euros, ou que é o mismo, o 11,14% dos dereitos liquidados. Ben, si quixéramos ir a un préstamo, evidentemente necesitaríamos autorización da Comunidade Autónoma, o Concello de Pontevedra podería ir a un préstamo de 46 millóns de euros. Perdón, 45.682.000. E, por tanto, que quere dicir isto? Que temos un marxen terrible si un día pois necesitáramos facer frente ou necesitáramos facer un endebedamento para investimentos forte. Ben, pero ademais temos aforro bruto positivo, 8 millóns de euros, e aforro neto positivo, 7.292.000 euros, que eso significa que podemos abordar con fondos propios os investimentos. Quer dicir que o 10% deste orzamento se destina a investimento porque forma o aforro neto ou o que é, digamos, ingresos corrientes menos gasto corriente e amortizacións, o que nos quedaría para poder utilizar. E, de feito, se utiliza, como ven no anexo de inversións, se utiliza para financiar estas, non? Esta débeda que ten o Concello é similar a mediados dos 80 e significa 95 euros por habitante. Ou, se o queren en términos de Produto Interior Bruto, é o 0,38%. Contrasta coa que ten a Xunta de Galicia, que son 4.300 euros habitante, e a do Estado, que son 25.457 euros habitante. Estos datos penso que os collín do mes de novembro, por tanto, neste momento tampouco podo dicir que sean exactamente estos. Pero, bueno, desde logo son tremendamente cuantiosos tanto os da Comunidade Autónoma como os de o Estado, non? Ben, en conclusión, para rematar, estamos diante duns orzamentos expansivos, uns orzamentos fortemente investidores, orzamentos cun forte contido social, uns orzamentos rigurosos e, en definitiva, como decía ao principio, uns orzamentos de premio. Por eso, lle solicito o seu voto favorable, porque, bueno, creo que en beneficio dos veciños e veciñas de Pontevedra, pois estaría requete ben. Moitas grazas. Moitas grazas, señor González Carballo. Tocaríalle ahora... Señor Revenga, ten a palabra. Perdón. Vai. Primero voy. Va. Buenos días. Como siempre he dicho, mi objetivo es mejorar la vida de mis vecinas y vecinos de Pontevedra, haciendo política con la razón y no con las vísceras. Tengo muy claro lo que puedo hacer, pero sobre todo tengo aún más claro lo que no quiero hacer. Estoy aquí para resolver problemas y no crearlos. Por eso, tras analizar cuidadosamente estos presupuestos, decidí mejorarlos y negociar con el grupo de gobierno para conseguir el compromiso de mejorar las instalaciones de la unidad de conductas adictivas, devolviendo la dignidad a las personas que las utilizan y a sus trabajadores y trabajadoras. 2. Mejorar los parques infantiles para nuestras niñas y niños. 3. Mejorar la limpieza de las escuelas públicas y, sobre todo, las condiciones de trabajo de las limpiadoras. Y 4. Instalar desfibriladores en todos los recintos deportivos, casas parroquiales y centros de los barrios de Pontevedra. Y vigilaré para que estas actuaciones se ejecuten. Son mejoras que parecen pequeñas, pero rondan el medio millón de euros. Aún queda muchísimo por hacer y mejorar en Pontevedra. Y aunque veo que el señor Raimundo González, por lo que ha expresado, no tiene abuela, por lo cual se ha puesto él todas las flores, no todo es de color de rosa también, como proclama el señor alcalde. Creo que el gasto corriente es muy alto, sobre todo en partidas dedicadas al autobombo. Pagamos un alquiler, ya que él mencionaba el tema del medio ambiente, seguimos pagando un alquiler para hacer una planta de compostaje que ni está ni se le espera. Pero bueno, seguimos pagando el alquiler. Y hay partidas que no mejoran en nada la calidad de vida de la ciudadanía. Pero como digo, esto es solo el comienzo. Tengo claro que desde una oposición constructiva y fiscalizadora podemos contribuir a tener una ciudad mejor. Espero por Pontevedra que sea para bien. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Revenga. Ten a palabra o señor Fernández González. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Bueno, eu vou a tentar ser o máis breve posible porque xa fixo unha disección perfecta do orzamento o concelleiro de Economía e Facenda que compartimos totalmente, non? Pero algunhas cousas sí quero decir. E quería dividir a miña intervención en dúas partes. Unha primeira parte donde queremos falar do contido do orzamento, non? De forma sintética, por lo que xa dixen antes, non? Pero creo que hai que resaltar algunhas cousas, non? En primeiro lugar, insistir que, inda que sone tópico, é certo que estamos ante uns orzamentos que nós nos atrevemos a calificar como os mellores da historia de Pontevedra. Non só pola súa cuantía, que é a maior, senón porque hai un absoluto equilibrio por marcar unha folla de ruta moi clara. Son uns orzamentos executivos e, ademais, executables, como se verá a finales deste ano 2020. Están pensados para atacar as necesidades dos cidadáns, seguir avanzando nun proxecto no que nós creemos firmemente e cimentar un mandato que vai a ser, sen dúbida, o mandato das persoas. E todo elo mantendo a presión fiscal, sin incrementar a aportación que os veciños e veciñas teñen que facer, buscando, por tanto, darlle a máxima operatividade a cada partida. Por eso, o importante non é en que capítulo estean colocados os cartos, senón que eses cartos revirtan en accións positivas para os veciños e veciñas do Concello. E por eso tampouco vou a falar das partidas específicas nin das chamadas áreas de xestión socialista, porque aquí o que hai, o que hoxe se aproba aquí é un orzamento dun goberno sólido, estable, dun goberno comprometido con Pontevedra dende o primeiro ou último das súas concelleiras e concelleiros. E o segundo asunto que quero comentar é que, bueno, estamos ante un orzamento que tan malo non debe ser cando no período de presentación de enmendas ou de propostas alternativas solo o Grupo Mixto Ciudadanos presentou 6, das que lle aceptamos 4, porque nós non somos nin talibán, nin fascistas, non nos creemos en posesión de toda a verdade, e sabemos consensuar e chegar a acordos razonables, non? E agradézolle ao concelleiro de Ciudadanos o seu esforzo por facer propostas constructivas. Ogallá na oposición houbera máis capacidade para facer propostas e menos tendencias ás confrontacións estériles, non? Porque estéril é plantexar unha emenda á totalidade baseada na pura descualificación dun documento que, polo que se ve, ou non leron, ou non entenderon, ou o que é peor, ou non o quixeron entender. E estamos, por tanto, ante unha emenda que se presentou na que solo se critica se descualifica. E cando un líder dun grupo que pretende ser alternativa se dedica solo a criticar, é porque el mismo dubida da súa capacidade para liderar. O contido da emenda á totalidade que se presentou e que foi rechazada na comisión correspondente é un compendio de lugares comuns, de sinsentidos, de medias mentiras e incluso de mentiras completas, non? Sen unha sola proposta alternativa, sen un solo argumento positivo, sen unha idea para mellorar o documento, ou o que é o mesmo, sen unha sola idea para mellorar a vida dos veciños e das veciñas de Pontevedra. É de unha debilidade argumental que simplemente asusta. Eu, nunha rolda de prensa que fixen fai uns días, cheguei a calificar esta enmenda que se presentou como unha derivación da astracanada, non? Que, como saben, foi un xénero literario que tivo certo éxito a principios do século XX e que se caracterizaba por crear situacións disparatadas para facer rir, non? E é certo que hai bastante de disparate, non? O que pasa é que non nos fai moita gracia. Porque argumentar, como se argumentou, que este é un goberno machista, ten moito de disparate, pero ten moi pouquiña gracia, non? Tamén certo que cumple con outros dos requisitos das astracanadas, non? Que é darlle pouca importancia á verosimilitude argumental, porque o importante é facer reír, non? Neste caso vostedes aparcan a verosimilitude para descalificar, non? E dálles igual mentir para conseguilo. En resumen, pobreza argumental en grado sumo, pero descalificar a este goberno e os partidos que o forman tildando o orzamento de machista nin fai gracia, nin ten base argumental, nin, dende logo, ten autoridade moral para facelo alguén que milita nun partido que pacta gobernos con fascistas que negan a violencia machista e que alí onde poden influir obligan a seu partido, señor Domínguez, a tragar e a rebaixar ou suprimir as partidas orzamentarias destinadas a loitar contra esa violencia asquerosa que cada ano deixa moitas dúcias de mulleres asesinadas. Moito asco e moita desvergoña, eh? Son vostedes un caso único na Unión Europea. E a feitos destos días me remito. A feitos que pasaron na Unión Europea estos días me estou remitindo. Son un caso único na Unión Europea. Cando teñan algunha aportación sensata que facer, nos atoparán. Poderemos chegar ou non a acordos, eh? Pero seguro que debatiremos con vostedes. Pero mentras sigan facendo enmendas que sexan un remake de la Casa de la Trolla, non conten con nós. Bueno, en fin, para acabar, din que o adversario que se equivoca non hai que sacalo do seu error. Por lo tanto, señoras e señores do PP, fagan como si non oíran nada do que dixen e sigan así. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días. Bueno, el Concello de Pontevedra ha presentado sus presupuestos para el año 2020 y lo primero que aquí nadie dice es que los ha presentado con mucho retraso sobre el calendario previsto y el calendario necesario. Pues estamos a 7 de febrero y ahora tienen que tener una presentación pública, 15 días de exposición pública, por lo tanto a lo mejor nos ponemos en marzo cuando los presupuestos tenían que estar ya en diciembre del año pasado. Por lo tanto, aquí lo que ha habido es una lucha de poder entre dos partidos. No ha sido incapacidad, porque incluso aquí el señor Raimundo González. presentó en octubre los presupuestos diciendo que ya los tenía finiquitados. Lo que pasa es que hubo una lucha de poder entre el Partido Socialista y el BNG, que están siempre más interesados por sus intereses políticos que no por el interés de los ciudadanos de Pontevedra. Por lo tanto, yo creo que el retraso en la elaboración y en la aprobación de este presupuesto es un dato que no debe ser inocuo y no debe ser, por lo menos, no referido. Ustedes llegan aquí tarde, pero además llegan tarde, mal y a rastras. Presentan además de tarde los presupuestos, porque ustedes no hacen las cosas en tiempo y hora en ninguna situación, y luego me referiré a eso, lo presentan con enormes debilidades, debilidades en la elaboración de los presupuestos que no se adecúan a las necesidades reales de los pontevedreses, se alejan de los pontevedreses y de sus necesidades una vez más. Este es un documento en el Concello de Pontevedra que es continuista, que por lo tanto es ineficaz, inconcreto y muchas veces ilusorio. Ilusorio digo cuando aquí estamos analizando un documento que es el documento más importante, que es el presupuesto del Concello de Pontevedra, y nos hablan de 65 millones de inversión. Yo creo que a la gente se le va un poco la cabeza. Señores y señores, seamos serios, el documento no habla de 65 millones de inversión en ningún lado. Habla de 3 millones y luego lo explicaré. Otra cosa es que usted quiera mezclar churras y merinas, pero si analizamos el documento y si ustedes dicen que lo han leído, estoy seguro que no han encontrado los 65 millones, que es una mentira más del BNG y en este caso del PSOE también. Y además este retraso tiene importancia, y no lo decimos nosotros, lo dicen los servicios de intervención del Concello, que dicen que a inexistencia de orzamentos aprobados para 2020 xa se están a introducir certos atrasos no seu inicio de execución a no disponer de consignación a día de hoxe. Quiere decir que su retraso, su lucha de poder y su incapacidad de poder presentar unos presupuestos en tiempo han retrasado obras tan necesarias para los pontevedreses. Hablan ustedes de participación, pues déjeme decirle, en los últimos 5 años son los primeros presupuestos que no han participado las asociaciones de vecinos y no han podido introducir sus cambios y no se ha aceptado ninguna de las aportaciones del CES. Por lo tanto, no pueden ustedes aquí presumir de que son participativos, son los menos participativos de los últimos años. Son presupuestos en los que, por culpa de ese retraso, no han podido participar ni las entidades municipales de Pontevedra. Gasto social. Hablaba usted de premios, señor Raimundo. Tienen uno muy grande y es el corazón de piedra. Ese no lo comenta. Y ese, claro, yo también sé por dónde vienen muchas veces. Y este corazón de piedra, pues este año resulta que bajan ustedes el gasto social. No solo bajan la renta municipal, renta social municipal, bajan el gasto social en Pontevedra, un gasto social que está muy bajo, un gasto social que delimita muchísimo las posibilidades de los que menos tienen, y ustedes lo que están haciendo es reducir el gasto social en nuestra ciudad. A los que más le necesitan, ustedes le quitan más. Por lo tanto, son unos presupuestos en los que no hay gasto social para los más necesitados. Por lo tanto, unos presupuestos absolutamente injustos. En cuanto a ingresos, yo no sé cómo hace usted, señor Raimundo, dice que no sube los impuestos, pero al mismo tiempo pone una oficina para protestar contra el catastrazo y dice que va a ayudar. Usted cada vez recauda más y además aquí hay una doble moral. La primera es que quien más recauda es en el rural. Son las parroquias las que están más afectadas por este catastrazo. Usted recauda mucho y además recauda sin dar servicios. Si usted dice que no vamos a tener deuda, si usted dice que la situación del Concello es boyante, si usted dice que podemos hacer 1 millón de cosas, le pregunto dos cosas. Primero, ¿por qué no baja los impuestos a los ciudadanos de Pontevedra? ¿Por qué no los baja? Pues porque no quiere. Simplemente no le apetece y porque simplemente la situación no es tan boyante como usted dice. Por lo tanto, yo le digo que si la situación es tan buena, si usted tiene una capacidad de ahorro tan grande, revirtamos esa capacidad en los propios ciudadanos y bajemos los impuestos como el IBI, que es disparatado. Usted tiene que irse solo a las parroquias y preguntar cuánto paga cada casa de IBI, y además es un doble perjuicio para las parroquias. El primero, pagan muchísimo, por ejemplo, de IBI. El segundo, no tienen servicios básicos. Y estos presupuestos, usted me hablará de un contrato de 65 millones, ¿a cuántos años son esos 65 millones? Pero estos presupuestos reducen ustedes la cantidad que se deriva y que se destina a las parroquias, que son una vez las más abandonadas y las más perjudicadas. Abandonan ustedes las parroquias, primero, porque les cobran muchísimos impuestos y segundo, porque no le dan los servicios necesarios que tiene que tener cualquier ciudad decente, como pudiera ser Pontevedra si la gobernase otro partido. En cuanto a servicios básicos, bueno, déjeme decirle, ustedes llevan 20 años con un contrato de basura y lo que estamos viendo ahora es que la ciudad está sucia, por lo tanto no están cumpliendo con los servicios básicos. Tienen ustedes una incapacidad crónica y además alegando muchas veces datos profundamente incorrectos, por no decir mentira, para un transporte público. Y ahora que van a llegar a un acuerdo van a tener que decir que es su responsabilidad llevar el transporte público y después de 20 años diciendo que no era su competencia, ahora van a decir que sí, que resulta que era su competencia. Pero además llevan 5 años trayendo aquí el transporte a demanda en los presupuestos. ¿Cuántos euros han gastado ustedes en el transporte a demanda? Después de 5 años, incluyendo la partida de transporte a demanda en Pontevedra, resulta que ahora van a empezar a hacer un estudio para ver si es viable. ¿No vio usted en los últimos presupuestos de los años anteriores que el transporte a demanda sí que estaba? Y ya no digamos el despilfarro y la tomadura de pelo para todos los pontevedreses en la que todos están participando, incluso el Grupo Ciudadanos que está votando a favor de pagar unos alquileres por unos terrenos en los que no se hace nada. 4 años llevamos y no han hecho nada en esos terrenos. Eso es tirar el dinero de los pontevedreses y eso es lo que traen estos presupuestos. Por lo tanto, no podemos aquí permitir ni consentir que tiren el dinero de los pontevedreses. Y si el Partido Popular es el único que se opone al despilfarro, pues seremos los únicos que nos opondremos y estaremos muy orgullosos de hacerlo, porque estos presupuestos no son de recibo. Vamos a hablar ahora de deporte, si quieren. Estos presupuestos para el deporte están muy bien, pero llevan ustedes 3 años de atraso para pago de las ayudas a los clubes deportivos de nuestra ciudad. Los clubes de Pontevedra llevan 3 años sin tener el dinero que está comprometido. ¿Y por qué? Porque no hay dinero. Si dice usted que le sobra el dinero, ¿por qué no lo desbloquea y le da a los clubes deportivos el dinero que les debe? ¿Por qué tiene asfixiados a los clubs, a los responsables y a los participantes de los clubs deportivos que llevan nuestra ciudad con orgullo y que cuidan de nuestros hijos sin darles las subvenciones prometidas y comprometidas desde hace 3 años? ¿Cómo puede permitirse que estén 3 años sin cobrar los clubs de nuestra ciudad? Pues son estos presupuestos los que ustedes mantienen. ¿Y cómo están las instalaciones deportivas? Pues la verdad es que en muchos casos se están deteriorando y no se está haciendo nada por su cuidado. Por lo tanto, nosotros, si a usted le sobra el dinero y presume de que le sobra el dinero, arregle todos los campos de fútbol que tienen situaciones deficientes. Vaya arreglándolo, haga un programa de mantenimiento adecuado de todas las instalaciones deportivas que tenemos en Pontevedra, que desde luego muchas veces da pena en cómo están, y yo se lo digo así. En cuanto a inversiones, lo de los 65 millones, permítame usted, en este documento no está, yo no sé si usted se ha inventado otro documento o tiene usted pensamientos en los que ve millones donde no los hay. Desde luego, usted lo que dice son mentiras. Los presupuestos no tienen 65 millones de euros y eso es una mentira absoluta que ha dicho usted aquí. Por lo tanto, le invito a que rectifique y diga cuál es la tasa de cuál va a ser lo que está en el capítulo 6 para inversiones. Y una es lo que vaya usted a decir que hay en el capítulo 6 de inversiones y otra cosa es lo que dicen después de la tasa de ejecución, que de media es del 38%. Eso quiere decir que si usted tiene 10 millones para invertir, que es más o menos lo que tiene este presupuesto, se va a gastar 3.800.000 en inversiones. Por lo tanto, son ustedes ineficaces y altamente incapaces. 38% en la tasa de ejecución de un concello en el capítulo 6 es una absoluta vergüenza y simplemente denota que ustedes no saben hacer las cosas. Compare usted los 65 millones imaginarios que usted está diciendo con los 3.800.000 que nos dice intervención, que es la tasa habitual. Y además hay una forma que expresa de forma reiterada en los últimos informes de los presupuestos intervención, y es el incumplimiento del artículo 19 do RD 590 en canto ao anexo de investimentos debe recoller a totalidade dos proxectos de investimento que se prevén realizar no exercicio. Ustedes tienen muchísima jeta. Llegan, ponen proyectos, 8 proyectos, no dicen a qué están destinados los capítulos de inversiones y luego van cambiando y entonces van anunciando al mismo tiempo una cosa que se le ocurre, como anunciaron Mollabao muchas veces, o Monteporreiro, o a lo mejor hacen anuncios extemporáneos, como dicen que van a recuperar el esplendor de la Alameda, pero luego solo utilizan 18.000 euros, o hacen anuncios de un montón de cosas y llegan aquí y no las ponen ni las plasman en el documento, incumpliendo la ley que tienen que cumplir. Por lo tanto, ustedes están aquí tomándonos un poco el pelo a todos los pontevedreses. La tasa de inversión de los últimos orzamentos fue del 38,64%, es decir, de cada 100 euros que tenían para inversión, solo gastaron 38,64. Por lo tanto, son ustedes altamente ineficaces y eso lo demuestra un documento que es claro y diáfano. Por lo tanto, yo le pido que rectifique lo de los 65 millones porque estamos aquí. Y va a haber obras en Pontevedra, muchísimas, y desde aquí quiero recalcar la lealtad institucional que ha tenido el alcalde con el presidente de la Xunta para traer obras a Pontevedra. Pues el nuevo edificio judicial ha sido un consenso, el edificio de Benito Corbal, la estación intermodal, el nuevo Montecelo, que va a ser fundamental. Por lo tanto, todo eso yo lo agradezco, pero si va a haber obras de calado en Pontevedra va a ser porque la Xunta de Galicia las va a traer aquí y ustedes, y lo reconozco, participan y lo hacen de una forma coherente y con lealtad institucional. Pero si hay obras en Pontevedra va a ser gracias a la Xunta. Por lo tanto, yo quiero que reflexionen. Y en cuanto a inversiones, este documento, el que está aquí, es un completo certificación del abandono del rural y las parroquias en Pontevedra. Están abandonadas las parroquias, están abandonadas todo el rural, no tienen los servicios mínimos y no se les mantienen. Y este documento no lo va a participar. Y además, los barrios tamén están abandonados cuando no se les miente una y otra vez sobre la fecha de las obras en las que se va a decir. Uno de los grandes problemas que tiene Pontevedra es el empleo. Última tasa de desempleo, 16% de desempleo, el desempleo más alto de todas las ciudades de Galicia. Una barbaridad. Yo sé que a ustedes no les gusta, pero es lo que tenemos en la última tasa de desempleo. ¿Y qué estamos viendo? Que esta tasa es brutal en invierno y mejora ligeramente en verano con la hostelería. ¿Y qué traen estos presupuestos para el apoyo del empleo, para la promoción económica? ¿Qué están trayendo aquí? Nada, no les importa, no es su competencia, que cierren comercios les da igual, que cierren empresas les da igual, que haya una tasa de desempleo brutal les da igual, porque no traen absolutamente nada. Y estos son los presupuestos que ustedes presentan aquí. El Partido Popular de Pontevedra no puede ser partícipe en unos presupuestos que se retrasan 2 meses por la lucha de poder de dos partidos. Unos presupuestos que por primera vez no son participantes. Unos presupuestos que sangran a los vecinos a impuestos con tasas elevadísimas. Unos presupuestos que permiten el despilfarro. Unos presupuestos que se olvidan del empleo. Unos presupuestos que abandonan a las parroquias una vez más. Unos presupuestos que tienen una inversión real de menos de 4 millones de euros. Unos presupuestos que no mejoran el tráfico, unos presupuestos que no permiten el aparcamiento en nuestra ciudad ni lo mejoran, unos presupuestos que mantienen una limpieza absolutamente ineficaz en nuestra ciudad, unos presupuestos que disminuyen de forma dramática la renta social y el gasto social en nuestra ciudad, unos presupuestos que desprecian al deporte de base y desprecian nuestras instalaciones deportivas que no cuidan, unos presupuestos que se alejan cada vez más de la realidad de los pontevedreses y que solo viven en la ilusión de los políticos que aquí están. El Partido Popular no puede permanecer callado ante estos presupuestos que son claramente unos pésimos presupuestos para la ciudad de Pontevedra. Y por eso hemos presentado una enmienda a la totalidad y por eso vamos a votar en contra. Muchas gracias. Moitas gracias, señor Domínguez. Facemos outro turno. No, a ti, pa alí, pa lá, sí. Sí. Señor González Carballo, encantado de darlle a palabra. Déalle o botón. Gracias. Eu encantado de que me dé. Señor Domínguez, non sei se o mensaxe é apocalíptico ou posapocalíptico, se xa estamos en Mad Max ou aínda non, pero por aí debemos de andar, porque realmente usted dibuxa un panorama que non se corresponde, xa non digo coa realidade. Eu creo que nin nos peores soños é capaz de soñar eso, eh? Creo que nin nos peores soños, pero bueno. E ademais, mire, home, tiveron máis de 15 días para ver estos orzamentos. Digamos, o único que fixeron foi presentar unha pseudoenmenda, recorte e pega. Non quero repetir aquí as palabras que lle dedicou a portavoz do goberno, pero bueno, un pequeno recorte e pega que ahora nos ven a repetir lo mismo. Home, traballen algo, por favor. Eu non dixo que tal, pero un pouquiño creo que o merecen os ciudadanos de Pontevedra, non? Porque claro, dixo todo menos o de machismo. Non sei se foi polo de Tino, porque claro, manda huevos, eh? Lo de machismo manda huevos, que decía Federico Trillo. Tal. Pero bueno, en todo caso, salvo eso, o demais é exactamente todo o que ven na tal. Se monta unha película que xa digo, nin usted nos peores soños nin nunha pesadilla a debe de ter, non? Mire, vostede que foi presidente da Comisión de Facenda durante 4 anos, deberá de saber que o pago do IBI vai por metro cuadrado. Vai por metro cuadrado. Entón, se eu teño un apartamento no urbano e teño un casón no rural, home, evidentemente debe de pagar máis o casón do rural, pero vaille por metro cuadrado. E lle podo decir, porque o teño moi estudiado, de que o metro cuadrado do valor catastral no urbano es el doble del rural. Por metro, ya lo sé. Entonces no me diga que estamos sangrando a los vecinos del rural con dos impuestos superiores. Oh, por Dios, por Dios. Bueno, entonces, primeira cuestión. Entonces, coño, xa sei que ao mellor son, aquí sí que ao mellor son un pelín engreído. Si o son discúlpeme, o llo pido por anticipado. Pero eso, quer dicir, vai por metro cuadrado e, é máis, vostedes estuveron gobernando no Estado, putéronlle dicir alí, bájeme el valor catastral destos del rural que son los que me votan ou los que non me votan, me dá igual. E o alcalde no medio, pero bueno, alá ustedes, porque viven no rural. Eu tamén teño casa no rural e pódolle dicir que pago, comparado co que pago polo meu pisiño urbano, pago unha auténtica ridiculez. E tamén está en el rural, que quere que lle diga? E ten un valor catastral determinado, etcétera, etcétera. Por tanto, non veña con esas cuestións porque non son certas. E despois pretende decir todas unha serie de cousas, es que suben tal. Pero vamos a ver, usted está neste pleno e xa leva anos. Tocouse algunha ordenanza fiscal? Tocouse algunha ordenanza fiscal? Una, que foi que votamos por unanimidade a que presentou o Partido Socialista da telefonía móvil. Nada máis nos últimos 6 anos. Eso. Entonces, as que temos aquí, podedes ver que se modificaron e aí levamos 6 anos, perdón, incluído este, con as ordenanzas fiscais, por tanto, a primeira foi no ano 2000, a primeira digamos, conxelación foi para o ano 2015, non? Ben, eu lamento profundamente que non fagan unha oposición constructiva. Eu creo que xa deberan de baixarse da campaña electoral, non sigan aí, non? Porque, claro, si pensan que con eso pois lles vai ir mellor. Mira, eu creo que se equivocan e os ciudadanos de Pontevedra vanlle agradecer que teña unha oposición constructiva. Pode que non lle, que despois eso non cheguemos a acordos, pero presenten cousas en positivo, non negativo. Non me sea como aquel entrenador del Barcelona. Sea positivo. Ben. Ben, e lle digo, eu non sei onde está isto, pero ao mellor usted que agora que está facendo esa ronda de consultas polo rural, igual o sabe. Proxecto de ampliación da rede de saneamento Santo André de Xeve. 2.672.631,77 euros. Para iniciar no ano 2020. Proxecto de ampliación da rede de saneamento Santa María de Xeve, 2.676.000. Proxecto de ampliación da rede de saneamento Verducido, Norte, segunda fase. A primeira fase xa está en execución. Non lle digo, as que están en execución non lle digo, porque en execución, tamén se o quere saber, tamén lle digo, está Santo André de Xeve Sur, está Verducido Sur, Campañó Sur, Porta Grande e Echegaray. As outras son para este ano 2020 e están, non me vou a reiterar, en Santo André, Santa María, Verducido, Alba, Bora, Campañó Cerponzóns, Marcón, Salcedo. Bien, todas no centro urbano. E despois de abastecimento, Mourente Marcón, Lourizán, Salcedo, Tomeza, Bora, etcétera. Vale. Non as fai o Concello. Ou quen nas paga? Usted cree que nos regalan el dinero que viene Suez e nos lo regala? Suez é a empresa matriz de Viaqua. No lo está cobrando os ciudadanos de Pontevedra, o estamos pagando. É dicir, os que temos o saneamento, os que temos auga, estamos pagando unha alícuota para que esos señoritos pobres del rural teñan saneamento e teñan tal, pero están, si, os que non teñen, oh, claro, é que non, é que eles non poden abordar e o abordamos entre todos, porque somos solidarios, porque somos solidarios. Claro, entonces, insisto, eso está Pagado polo conxunto dos ciudadanos de Pontevedra. E se vai a facer este ano, e o fai o Concello de Pontevedra, porque é quen aproba os proxectos, quen ten o contrato, etc. etc. Bien. Ou é que vostede non cree que a Xunta de Galicia vai a urbanizar Montecelo? Ou cree que vai a paralizar as obras da estación de autobuses? Non sei, porque usted vota en contra. Ao mellor o sabe e dice, yo ya voté en contra porque sabía que nos iban a hacer. Non o sei, pero bueno, é dicir, esas é que non aportan nada ao Concello. É que non ve aí nos orzamentos que aporta 1,5 millón de euros para Montecelo, é que non ve que estamos aportando entre este ano e o ano pasado outro 1,5 millón de euros. Claro, bueno, pois mire, entonces é que asinamos un concello que se ou, perdón, un convenio que se contemplan esas cuestiones. Sí, vale. E, desde logo, son as que vai a facer o tal. Eu, en todo caso, insisto no que lle dicía antes. Mire, déixese ese, non sei xa, ese discurso apocalíptico ou posapocalíptico de que todo é un desastre, de que todo é tal, porque mire, sabe canto levan aforrado os veciños de Pontevedra conxelándolle as tasas? Porque claro, se lle conxelamos as tasas e impostos, non se les sube. Por tanto, lo ahorran. Vale. No ano 2017, 700.000 euros. No ano 2018, 1.160.000 euros. No ano 2019, 1.755.000 euros. No ano 2020 vai a supoñer 2.022.000 euros. Perdón, 2.210.000 euros. Canto supón eso en 4 anos? Casi 6 millóns de euros. Moito máis do que vostedes piden, hasta pedindo son rácanos, caramba. Moito menos. Entonces, mire, están conxeladas, es así tal, comparen por aí, mírenlo, tal, e vamos, e de todas maneiras, para concluir, denlle esas leccións á alcaldesa de Marín, cabeza de lista que aínda ten por aprobar os do 19, os orzamentos do 19, digo que igual vai con un pelín de retraso, e tamén acaba de subir o 3% do IBI, cousa que aquí non. Non. Ou, por exemplo, a cidade que ten os impostos máis caros de Galicia é Ourense, precisamente donde gobernaban vostedes e donde siguen gobernando. Bueno, pois algo será, non? Bueno, eu en todo caso, dígolle que esas leccións que nos pretenden dar a nós, así nas reunións que teñan así cos colegas do partido, cóntenllas tamén que ao mellor, aí ao mellor non caen en saco roto como aquí, non? En todo caso, mire, sean constructivos e fagan unha oposición acorde cos ciudadanos de Pontevedra. Moitas gracias. Señor González Carballo. Señor Revenga, quere intervir ahora ou non? Sí. Aí vai. Solamente un pequeño comentario. Como decía el señor Raimundo González, en la versión apocalíptica estaba escuchando todos los discursos con atención y, hombre, la sensación que tengo es que, como buen médico, doctor en medicina o licenciado en medicina, el señor Domínguez puede hacer un diagnóstico acertado, pero lo que veo es que no propone dar una medicina para los presupuestos de Pontevedra. Y yo creo que un médico tiene que diagnosticar y prescribir, y a él le está faltando esa parte. Muchas gracias. Señor Revenga, señor Fernández González ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, a verdad que hai plenos que canto antes se acaben mellor, porque é como debatir contra un muro, non? Por moito que se lle diga, as cousas parece que non cambian, non? A ver, señor Domínguez, vostedes quédanse na superficie. Ustedes quédanse no puramente folclórico, non? Pero en realidade a vostedes, os orzamentos de Pontevedra lles interesan un pepino. Non lles interesan nada. Vostedes veñen aquí a facer un discurso preelectoral, seguindo, supoño, coas instruccións do señor Rueda ou do Partido Popular de Galicia, a opoñerse a todo por opoñerse. Pero vostedes non son capaces de presentar ni unha sola proposta. E están máis preocupados de utilizar o ventilador que dos veciños de Pontevedra, porque eu escoitei o seu discurso exactamente igual que leín a súa enmenda e me pregunto, cales son as súas propostas para mellorar este orzamento? Vostedes, como partido da oposición que queren ser alternativa, cales son as súas propostas? Presentaron algunha? De que partidas hai que sacar cartos para incrementar en outras partidas? Cales son as partidas que están mal e as que temos que mellorar? Eso sería o normal nun partido que quere ser alternativa de goberno, non? Digo eu, Por lo menos propoñer algunhas emendas parciais para ver, para que se visibilizase que leron algo do orzamento, porque me dá a sensación de que vostedes fixeron a súa enmenda e a súa proposta e o seu discurso sin ler os orzamentos que lle presentamos. Dá a sensación de que é iso porque isto vai de eso, señor Domínguez, señores do Partido Popular e señoras do Partido Popular. Isto vai de cartos e de priorizar, e de priorizar. E vostedes aquí o único que priorizan é a descalificación. Nada máis que a descalificación. Non escoitei ni unha sola proposta en positivo. Nada. Nada en positivo. Vai de opoñerse sin facer propostas. E claro, ese panorama catastrófico que presentan, pois, se basa en cuestións xenéricas, non? Por exemplo, as instalacións deportivas están moi mal. Están fatal. Cal delas? Digan ustedes algunha. Está mal o pabellón de deportes, están mal os campos da Xunqueira, están mal os campos, tal, están mal, que están mal? As piscinas de Campolongo, o pabellón da Once, é dicir, cal é que está mal? É dicir, é que ni unha sola, é dicir, vostedes se dedican a... Están mal, pero por qué? Que lle pasa? Digan ustedes que lles pasa. Que lle pasa ao pabellón de deportes? Que lle pasan ás piscinas? Por que están mal? Home, fagan vostedes un análisis un pouquiño máis serio das cousas, porque senón incurren vostedes en unha descalificación tan absurda como as astracanadas. É absurdo, é absolutamente delirante o plantexamento que fan vostedes dun pleno tan importante como debía ser un pleno de orzamentos para un partido que cree que pode ser, nalgún momento, alternativa de goberno. É absolutamente delirante. Falan vostedes do emprego. É que, claro, vostedes nin leron o documento. Hai no emprego, na partida relativa á promoción económica, se vostedes leeran, verían que hai unha dedicada partida presupostaria, hai un montón de accións dedicadas á promoción do comercio local. Pero claro, como vostedes non lo leron, como van a saber? Como van a saber? Falan vostedes do gasto social. Pero si non saben ustedes do que están falando. Non saben vostedes de que están falando. No, vostedes falan de que hai que utilizar os cartos, non, hai que utilizar os cartos con sentido común. E iso que facemos, este goberno o que pretende facer, utilizar os cartos con sentido común. Polo tanto, aínda non estamos nin en precampaña. Aínda nin siquiera o seu jefe de Galicia decidiu cando van a ser as eleccións. Deixe vostede de facer precampaña, aterrice, por favor, naquelo para que o votaron os cidadáns de Pontevedra e preocúpese de eses cidadáns que o votaron e plantexe propostas razonables. E creo que tanto eu como o portavoz do goberno lle dixemos claro, si fan propostas razonables, nos sentaremos a debatir. Si resulta que chegamos a acordos, ben, si non, pois, que se lle vai facer? Pero polo menos nos sentaremos a debatir. Agora, debatir sobre xeneralidades, debatir sobre mentiras, debatir sobre medias verdades, é imposible, señor Domínguez. Eu non son quen para darlle leccións de como ten que facer as cousas vostede, nin o seu partido, non? Pero realmente me gustaría que dende a oposición houbera, pois, unha condición de negociación e de entendemento maior, aínda que logo non nos encontrásemos, porque senón, ao final, quen se descalifica é quen non presenta propostas. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Bueno, las tres que dijo tienen deficiencias, para dejárselo claro. Las tres instalaciones deportivas que dijo tienen deficiencias claras que si se pasase por allí a lo mejor las veía. Y además, hablando de priorizar y de leer un documento, el que no sabía cuántos años debía a los clubes deportivos, por lo tanto, aquí, para decirnos las cosas, yo creo que podemos estar hablando mucho y de forma muy cumplida. Mire, estamos aquí 7 de febrero y yo les digo una cosa, que yo supe de las discusiones entre los dos partidos, supe incluso de gritos en las reuniones, supe lo que pedía uno y lo que ofrecía el otro, pero debo reconocerles que se me había pasado algo. No llegué a entender, ustedes no saben que a veces hay funcionarios, no llegué a entender cuál era la clave que hizo aprobar el presupuesto. No llegué a entender por qué después de tantos meses se desbloqueó. Y ahora ya me he enterado, y no fue ni más ni menos por la cesión del BNG de los eventos deportivos al PSOE. Y debo decir que es una mala noticia para Pontevedra, Porque de las pocas cosas que hacía bien el BNG eran los eventos deportivos. E ahora van... No, as festas sempre ben. Eso, o BNG festas sempre ben, das poucas cousas. Pero debo decirles que de las cosas que el Partido Popular siempre dijo públicamente que hacían de forma adecuada Pontevedra eran los grandes eventos deportivos, y que el BNG los deje en manos de este PSOE, a mí me preocupa profundamente, porque no tienen ni capacidad para hacerlo, ni ganas, ni experiencia para hacerlo adecuadamente. Por lo tanto, es una mala noticia para los pontevedreses y para Pontevedra. En cuanto yo creo que ustedes saben lo que es una enmienda a la totalidad. Es una enmienda a la totalidad, es que es un documento tan malo que habría que rehacerlo desde el principio. Bueno, la enmienda a la totalidad... Silencio, es que es, por favor. Es que es, gracias, señor alcalde. Es un documento tan malo que el Partido Popular no puede cogerlo y entonces los enmienda completamente. Yo creo que ustedes entienden lo que es y creo que pueden entenderlo, y creo que queda claro que la única alternativa a este gobierno que hace muchas cosas mal es el Partido Popular de Pontevedra, en el que entendemos que hay otra forma de hacer las cosas y así lo expresamos. Y yo quiero recordar que las parroquias están doblemente abandonadas, primero por unas tasas elevadísimas y segundo por la falta, parroquias y barrios, de inversión que tienen este documento, que es el que estamos aquí discutiendo, porque si llegamos a traer otro documento, podría ponerlo al alcalde en la orden del día y se hubiese discutido, pues contrato del agua e inversiones del contrato del agua para los próximos años. No, se ha traído aquí el documento y los presupuestos. El otro día es verdad que la portavoz del BNG habló del rincón del vago, y no es la primera vez, porque ya no es ni la primera vez que hacen esta broma. Pero si quieren hablar de vagos, hablamos de vagos. Vagos son los que llevan más de 21 años con el abandono del rural, donde no llegan los servicios mínimos ni básicos. Abandonado y perdido de mano del alcalde. Vagos son los que llevan solo 3 años de atraso a los clubs deportivos con las ayudas prometidas, asfixiándolos y engañándolos día tras día. Y vagos son los que tienen las estructuras deportivas abandonadas y en malas condiciones. Vagos son aquellos que tras 21 años no han sido capaces de sacar adelante un documento tan importante como el Plan Xeral de Ordenación Municipal, que es fundamental para entender el desarrollo y el futuro de nuestra ciudad. Vagos son aquellos que llevan 20 años y no cumplen con su responsabilidad de poner en marcha el transporte público urbano en una ciudad. Y vagos son los que llevan 4 años trayendo los presupuestos, el transporte a demanda, y todavía no han gastado un euro porque no son capaces, y después de 4 años llegan ahora y nos dicen que van a hacer un estudio. Vagos son los que no han sido capaces de sacar adelante proyectos en barrios como Mollabao o Monteporreiro. Vagos son los que llevan 4 años pagando por unos terrenos en A Canicouva y todavía no han hecho ni un proyecto y los pontevedreses no sabemos qué se ha hecho con ese dinero. Vagos son los que no consiguen generar espacio para aparcar y llevan 20 años para arreglar el aparcamiento que está, por ejemplo, delante del pabellón municipal para que los pontevedreses puedan aparcar. Vagos son, y además son personas poco leales, los que reducen el gasto social en estos presupuestos, en un concello conocido por llevar ya el premio Corazón de Pie. Vagos son los que llevan 20 años prorrogando un contrato de basuras y dicen ahora que es que llevamos mucho tiempo y la ciudad está sucia. Pues después de 20 años prorrogándolo, podían haber hecho algo antes, a lo mejor son vagos. Vagos son los que llevan 20 años con la casa consistorial cerrada, símbolo y patrimonio histórico de nuestra ciudad, que se mandó construir cuando Pontevedra fue designada capital de la provincia y todavía no han hecho nada. Vagos son los que solo ejecutan el 34% del presupuesto en el capítulo 6 de inversiones. Por lo tanto, yo no quiero señalar a nadie, pero aquí todos sabemos quiénes son vagos y para señalar a vagos pueden señalar unos y podemos señalar otros. Por eso, antes de llamar vagos a los demás, mírense en el ombligo, por favor. Creo que tenemos una ciudad Pontevedra que es maravillosa y con este presupuesto no somos capaces de sacar todas sus potencialidades ni aprovecharlas al máximo. Creo que este documento, este presupuesto es un documento caduco, ineficaz y que no vamos a conseguir aprovecharlo. El Partido Popular no puede ser partícipe de este documento, no puede participar en un documento que se olvida de la promoción económica, del tráfico, de los aparcamientos públicos, de las parroquias que se abandonan y de los barrios. Se olvidan de una recogida de basura eficaz, se olvidan de servicios mínimos y solo hacen anuncios grandilocuentes. Estos presupuestos son un atraco a los pontevedreses a cambio de humo y el Partido Popular no puede ser cómplice de los mismos. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor González Carballo, para pechar o debate, ten a palabra. Agora. Agora, moitas grazas. Bueno, vexo que lle afectou moito. Eu creo que a ela lle saíu espontaneamente e usted o trae preparado, pero bueno, son pequenas diferencias de matiz. Pero claro, creo que lle doeu moito o que dixo. De todas maneiras, tamén lle falta por dicir, vagos son los granos de uva que tamén é unha de un vago en galego é un gran de uva tamén tal, non? E mire, deixe de enfocar, que eu vin que antes alteraban, deixe de enfocar el rural así, porque vostedes o están enfocando como si fueran unos pobres, e non é certo, son ciudadanos de primera como todo el mundo e ustedes están dicindo que no sei qué, e falan de 20 años. 20 años no es nada, como di a canción. É dicir, que tal? Entonces, aí a cuestión é que siguen insistindo en cousas que saben que non son certas. Céntrense un pouco. Non digo políticamente, que aí igual é dificultoso, pero céntrense no Concello, céntrense nas cousas do Concello e traballen un pouquiño máis, ou traballan, pero traballen un pouquiño máis e fágano polo ben dos veciños de Pontevedra, porque así non vamos a ningún lado. E eu creo que os seus votantes, que os ciudadanos de Pontevedra se merecen ter unha oposición constructiva, tal como é o caso de Ciudadanos, e, por tanto, creo que eso é bo para todos, non tal. Ahora, non se enroquen aí, porque entonces eso, vostedes viven nun mundo, non vou dicir de yuppies, porque igual se me ofenden, pero viven nun mundo imaginario, apocalíptico. E, por tanto, deixen ese espacio, caian na realidade e non deixense, por último, de beneficencia. Fagan as cousas como Dios manda. Moitas gracias. Grazas. Despois do debate, sometemos o asunto á votación. É un punto único, non? Sí. É que eso é que é a primeira vez que non ven eso dos organismos autónomos e me tes despistado. É a proposta que de acordo que xa ten a... Xa, pero eu ás 19 anos estuve dicindo e dos organismos autónomos, eh? O organismo autónomo é a Mercantil Vende. Sí. E hoxe, non, hoxe son os organismos, solo os organismos. Ben, pois sometemos a votación o orzamento do Concello, que leva incluídos os organismos autónomos. O Pazo preocupa moito. Sí. Coas enmendas aceptadas en comisión, e ese documento, bueno, pois pido voto negativo para este documento por parte do Partido Popular, 8, abstencións ningunha, votos a favor, apróbase por 16, 16. Por maioría, por lo tanto, queda aprobado. E levanta a sesión, bo día a todos e a todas. La memoria de la alcaldía, la memoria de la alcaldía. Oye.